Boa tarde a todos e todas e moitas grazas por acompañarnos na quinta gala do Deporte Feminino Galego. Antes de comezar, quería dar as grazas ao grupo que acaba de actuar e que nos acompañará esta noite. Elas son Musu, a primeira banda adolescente de formación íntegramente feminina, creada en 2016 aquí en Pontevedra, a partir do taller musical Rock Lab. Despois poderemos volver a escoitalas. Como os dicía, atopámonos hoxe na entrega dos quintos premios do Deporte Feminino Galego, promovidos pola Asociación Mulleres Deportistas Galegas, MUDEGA. Para quen aínda non a coñeza, MUDEGA naceu no ano 2008, co obxectivo fundamental de loitar pola igualdade no ámbito do deporte e por tratar de facer visibles os logros do deporte feminino tantas veces ocultos. É por iso a celebración desta gala, que xa vai pola súa quinta edición e que nesta oportunidade é posible grazas á Diputación Provincial de Pontevedra, que a fixo propia na súa aposta polo deporte feminino e pola igualdade. Cada vez que nos reunimos, temos a oportunidade de gozar vendo os éxitos do deporte feminino galego, que son moitos, tanto a nivel estatal como internacional. Pero case mellor será repasar en imaxes algún dos éxitos das nosas deportistas. Antes de comezar coa entrega de premios, teño que destacar o gran traballo do xurado, formado polo director do Centro Galego de Tecnificación Deportiva, Jesús López, a representante da Federación Galega de Taekwondo, Noelia Pérez, as deportistas Geles Filgueira e Charo Ramos, os xornalistas Guada Guerra e Diego Espiño, o técnico de deportes da Deputación, José Covelo, e a presidenta de MUDEGA, Mercé Barrientos. Non era sinxelo decidir os premios, xa que había un altísimo nivel dentro das propostas presentadas. Temos a sorte de contar con campioas do mundo, medallistas internacionais, diplomas olímpicos, grandísimas deportistas que nos fan gozar durante todo o ano cos seus resultados. Hoxe están aquí algunhas, pero poderían ser moitas máis porque ven que o merecen. Pero veña, comezamos xa, e será coa intervención da presidenta en funcións de MUDEGA, Mercé Barrientos. Mercé, por favor. En primeiro lugar, como presidenta en funcións de MUDEGA, teño que dar as grazas á Deputación de Pontevedra, á súa presidenta, Carmela, e ao seu equipo por acollernos neste magnífico salón e por poñer a nosa disposición todos os medios para que esta quinta gala do deporte feminino tibera lugar. Bueno, eu, como son profesora e teño unha pequena deformación profesional, vou intentar contarlles algunha historia, intentarei ser breve, como di todo o mundo, non? A min gustaríame que a existencia de MUDEGA fora un anacronismo, que neste momento MUDEGA fora unha asociación que non ten razón de ser.
Sen embargo, as mulleres que alá polo 2008 decidimos fundar esta asociación, tomamos a determinación de loitar colectivamente contra a discriminación de xénero no deporte en todas as manifestacións que ten esta discriminación, xa que a nosa ligazón co deporte nun ou noutro campo nos obrigaba a enfrentarnos ao sexismo que nos afectaba en este espazo, neste espazo que é o deporte que Tamburrini declarou o reduto dos irredutibles. É decir, o espazo no que son toleradas actitudes que en campos como laboral ou académico ou outros serían hoxe consideradas insoportables. Neste sentido, sendo a presidenta en funcións, o que teño que agradecer é o traballo que desenvolveron todas as demais compañeiras de MUDEGA, que non son eu, que son a que menos aportei, a pesar de estar aquí hoxe, que son a presidenta ata o momento, Pili Neira, Teresa Martínez Cancelo, a Arbi, Fátima, a nosa secretaria, Liz Franco, xornalista deportiva, Mila, as Rosas de Balonmán e de Baloncesto, Sela, Cristina Fernández, bueno, pois un grupo de mulleres os que nos resultaba insoportable ver como se mantiñan situacións que nos vivíramos de moi novas, podo decir xa no século pasado, parece mentira, pero foi no século pasado, e que hoxe terían que estar superadas nunha sociedade moderna, pero non están. Os retos son, como digo, moitos, pero hoxe, como profesora, que é a miña experiencia profesional, vou a falar da educación. Eu creo que, definitiva, a falta de acceso de rapaces e rapazas en edade escolar a prácticas deportivas que lles permitan sentirse valorados en igualdade de condicións. Como profesora de Educación Física, teño desenvolvido numerosas estrategias para intentar que as miñas alumnas, que nas clases actuaban dunha forma absolutamente igualitaria, participaran nas actividades deportivas do centro. E sempre atopaba un muro insalvable. O muro era de proporcións extraordinarias e eu non entendía que pasaba, pero un día as rapazas contáronmo. Elas manifestábanme as súas reticencias a participar en partidos e liguiñas nos recreos, por exemplo, porque se sentían, e digo literalmente, observadas e cuestionadas. Por quen? Polos seus compañeiros, que lonxe de valorar a súa pericia motriz ou o seu rendemento, se dedicaban a observalas como meros obxetos sexuais. Está claro que a percepción é froito non só dos nosos sentidos, senón tamén do pasado, das expectativas, da herencia cultural, de aprendizaxes previas, é un modelo neurobiolóxico. O aprendido vólvese físico. E estes espectadores, os meus alumnos, que non foron educados axeitadamente, eran incapaces neurobiolóxicamente de disociar as atribucións de xénero do espectáculo deportivo que estaban a observar. Se non se realiza un aprendizaxe ou desaprendizaxe previa, eles non poderán valorar o espectáculo deportivo como tal, illando os rasgos sexuais das súas compañeiras do rendemento na pista. Neste contexto, é lóxico o rexeitamento de moitas rapazas a servir de carnaza, a sentirse avergoñadas, unha vergoña similar a que eu sentía cada vez que, lectora de xornais deportivos, empezaba a ler pola contraportada dun coñecido diario de ámbito estatal, e atopaba ali unha muller moi fermosa, con unha relación moi tanxencial co deporte, e que, por máis que o pé de foto intentaba contextualizala no ámbito deportivo, era imposible facelo realmente. Non? Hoxe estou de Noraboa e están vostedes de Noraboa porque ese xornal mudou e na contraportada do AS aparecen realmente mulleres deportistas. É unha pequena batalla que fomos gañando. Bueno, eu acostumo a facer, vou rematar dentro de pouquiño, algún experimento cos meus alumnos e alumnas, e entón unha vez enseñeilles unha foto na que aparecían Cristiano Ronaldo, Messi e unha bela muller loira. Estaban nos FIFA Awards de 2014, e eu preguntáballes aos meus alumnos, quen son? E eles decíanme, Cristiano e Messi. E ela? Non o sabemos. E que están pensando eles? Bueno, a resposta que me daban os alumnos, supoño que a teñen todos na cabeza. Entón, eu explicáballes e decíalles, bueno, seguramente Cristiano e Messi senten unha xa envexa de que Stephanie Roche sexa candidata ao premio mellor gol do ano, xa que eles non o son. Os meus alumnos non sabían o nome de Stephanie,
pero que os titulares da prensa cos que se describía este feito eran: el espectacular gol de una mujer desafía a James y Van Persie. Claro, os meus alumnos conocían a James y Van Persie, pero non a muller, porque o seu nome non aparecía nos medios. James, Van Persie y una mujer, candidatos al mejor gol del año. Bueno, é evidente que a culpa non era dos meus alumnos. É lógico que eles non souberan o nome. Bueno, é de todos coñecidos que arrastramos na nosa aprendizaxe perceptiva, emocional e sensomotora unha asociación simbólica que nos fai percibir o mundo dividido pola metade en función do xénero e que gravan nos unha fronteira que custa inmensos esforzos ultrapasar, mesmo as que estamos moi concienciadas. Os atributos asociados aos dous sexos están culturalmente determinados e registrados en nos de xeito subliminal. E soen minusvalorar as mulleres, especialmente en algúns ámbitos. Cando eu pregunto ao meu alumnado se realmente creen que os homes teñen unha habilidade especial para o deporte superior á das mulleres, poden vostedes imaginar a resposta. Entón eu busco un vídeo da final olímpica de Seúl 1988 e poñolles o vídeo desta muller que hoxe ten 48 anos e é maior que moitas das súas nais, que se chama Yelena Shushunova e que na final por aparatos, no aparato de Chang, acadou unha puntuación de 10 sobre 10 con un exercicio magnífico. E entón despois dígolles, bueno, no recreo, por favor, aqueles que considerades que os homes tedes maior capacidade coordinativa, maior axilidade, quizá máis predisposición a practicar deporte, vides que vamos a facer o exercicio de Shushunova. Estou esperando a que apareza algún. Bueno, estas anécdotas e moitas outras levanme a unha conclusión que hai tempo que me rolda pola cabeza. Un día dime un golpe e dixen, parafraseando esa frase coñecida de James Carville na campaña de Bill Clinton, dixen: é a educación, idiota, é a educación. Pois claro que é a educación. E entón boto de menos iniciativas verdadeiramente audaces que permitan que o deporte escolar sexa un vehículo de construcción dunha nova sociedade. Enchese nos a boca falando dos valores que o deporte transmite á nosa xuventude. Entón, teremos que deseñar programas decididos e valiosos que incidan na busca dunha situación de igualdade, na que a participación das mulleres no deporte sexa normal e rache cos estereotipos que nos outros ámbitos xa foron derrubados. A miña proposta inclúe a participación en equipos realmente mixtos en todas as modalidades do deporte escolar. É audaz, pero é unha medida sen custe económico e que a medio prazo cambiaría os presupostos que condicionan a percepción sesgada do deporte e darálles ás nosas rapazas e rapaces a oportunidade de vivir o deporte de xeito normalizado desde nenos. E eu creo que valía a pena intentalo. Con esa idea, cerro esta intervención. Moitas gracias. O primeiro premio da noite será o premio a mellor directiva do ano 2016. A nosa premiada estivo máis de 20 anos como secretaria do Celta de Baloncesto Femenino, con José Manuel Gómez Carballo primeiro e Paco Araújo despois como presidentes. Neste tempo, o conxunto vigués logrou dous títulos de Liga, unha Copa da Raíña e un subcampeonato ligueiro. Aínda que o cargo era de secretaria, o certo que Rosa facía de todo, de secretaria, de nai, de amiga, de confidente, das centros de nenas que pasaron ao longo destes anos polo club. Premio a mellor directiva do ano 2016, Rosa Patiño, entrega Carmela Silva. Bueno, ante todo, moi buenas tardes a todos, muchas felicidades a todas as ganadoras. En este momento teño que recordar ao que foi o meu xefe amigo Paco Araújo, co que traballei os últimos 22 anos e que conseguiu apostar sempre polo baloncesto femenino e conseguiu levándolo o máis alto que pudo. Únicamente me queda felicitar a Mudega por estos 10 anos, por esta quinta gala, as grazas á Diputación por esta organización e de corazón digo, pero lo digo de corazón, moitas, moitas grazas por acordaros de a xente que como a min traballamos na sombra e que nunca estamos delante da cámara. Moitas grazas.
Rosa. Continuamos co segundo premio da noite. Esta empresa conserveira, con máis de medio século de historia, colabora con diferentes clubs deportivos sen importar o xénero. É o patrocinador principal do pollo de fútbol sala feminino, pero ademais colabora con outros clubs femininos como o Arsil, Cidade de Pontevedra ou Leis, entre outros moitos. O premio a entidade privada máis colaboradora do deporte feminino é para Pescamar. Entrega Mercé Barrientos. Recolle Lupe Murillo, directora xeral. Buenas tardes, muchísimas gracias a Mudega, muchísimas gracias Mercé, porque para una empresa que efectivamente apoya el deporte y cree en el deporte y en el femenino en especial, pues es un honor poder recibir este premio esta noche. Es un honor poder recibirlo en esta casa, porque es cierto que la presidenta de esta casa sí cree en el deporte y sí cree en las mujeres. Gracias, Carmela. Es cierto, Mercé, yo pienso en el futuro y creo que tenemos un futuro prometedor, por si te das cuenta, en esta sala, en este momento, todas las políticas que mandan el deporte son mujeres. La secretaria general de la Xunta de Galicia es Marta y es mujer. La diputada de deportes de esta provincia es Txelo Besada y es mujer. La concejala de deportes de Pollo es Marga y es mujer. Y la presidenta de la Diputación es mujer. Yo creo que estamos en un momento fantástico para que el deporte se reconozca y el femenino también. Muchísimas gracias por este premio. Y que sirva como ejemplo para que todas las empresas, como la nuestra, que efectivamente tiene beneficios, gracias a Dios, y a la suerte de nuestros clientes que nos compran, podamos ir repartiendo beneficios a los clubes de nuestro entorno, porque, hombre, igual que los repartimos para hacer hospitales y carreteras para el resto de España cuando los pagamos impuestos, si los pagamos aquí y los distribuimos con los nuestros, pues siempre veremos los resultados más cerca. Muchísimas gracias. Como sabedes, unha das reclamacións que fai Mudegá é a escasa presencia do deporte feminino nos medios de comunicación e o trato desigual que se ofrece ás nosas deportistas. Hai uns anos, creo que foi no 2008, Mudegá realizou un estudo sobre a presencia das mulleres nas páxinas de deportes dos xornais galegos e os datos eran terribles, un 2,3% do total. Nestes anos, poucos avanzou e agora se fala dun 5%. Precisamente por iso, normalmente, estes premios están a recaer en xornalistas e non en medios de comunicación, xa que a igualdade está a ser máis un traballo persoal de cada profesional que unha directriz da empresa de comunicación. Este ano, o xurado decidiu dar dous premios a dous xornalistas de perfis diferentes, pero cun factor común, o tratamento igualitario. Imos co primeiro premio. Paula vive o deporte dende nena, xa que practicou baloncesto durante moitos anos e non o facía nada mal. Como xornalista, é a responsable do programa Ser Deportivos de Radio Vigo, onde a muller ocupa un papel igualitario. Presentou e dirixiu o programa Xogan Elas, adicado ao deporte feminino, e dende hai varios anos celebra un faladoiro feminino sobre deporte. Premio Xornalista do Deporte Feminino 2016, Paula Montes. Entrega Carmela Silva. Recolle Paula Montes. Mentira, moi boas, moitísimas grazas a Mudegá, a Deputación, porque sempre traballa pola igualdad. Ainda que parezca xornalista, estas cousas a mí non me gustan nada. Cando Mila chamoume para dicirme que me otorgaban este galardón, o primeiro que lle preguntéis estaba de broma, pero me dixo que non. Despois, unha vez interioricei, pensei que era un auténtico honor, unha honra, poder recibir un premio por un traballo que se fai, por facer e desenrolar o meu propio traballo, que é o xornalismo. Cando cheguei, hai 15 anos, a un mundo eminentemente masculino, creí que ia ser complicado. Sen embargo, parece que se van dando pasos, pasos que hai que seguir adiante. O dicía Mila, temos en Ser Deportivos, no programa que facemos en Radio Vigo, unha tertulia femenina para falar do deporte, para falar do Celta, para rachar ese mito de que as mulleres non poden falar de deporte, non poden falar de fútbol. Estamos eminentemente, igualitariamente preparadas que un home. Tamén no mundo do xornalismo vanse dando pasiños.
pouco a pouco, nese campo temos nos moito que dicir. O dicía tamén Mercé, o diario AS, hai tempo que xa non valora a muller como un obxeto, como facía antaño, senón que a valora polos méritos deportivos. É noticia, e alegrámonos, esperamos que sexa máis a menudo, que diarios de tirada nacional, como tamén o diario Marca, poida ter portadas na que a muller sexa a protagonista. Ten unha gala de deporte femenino, ten os seus propios premios femeninos. E tamén, pois, aplaudimos decisións como a da selección danesa, a masculina de fútbol, de otorgar parte do seu salario á selección feminina para ter un trato igualitario. Digo que se van dando pasos, en ese sentido, os medios de comunicación temos moito que dicir. Así que moitísimas grazas, e nos desde Radio Vigo, polo menos, seguiremos apostando polo deporte femenino. Se vai a quedar aquí conmigo porque me vai a axudar a presentar o seguinte premio, que tamén é para un xornalista. Porque isto é máis o meu, sinceramente. Xornalista dende hai 30 anos, Óscar Losada é o editor e director das revistas deportivas Zona Press e O Dez, no que a muller ten o seu papel merecido. Ademais, é realizador de documentais, entre os que destacan varios sobre deporte femenino. Actualmente presenta e dirixe na Radio Galega o programa Discóbolo, no que se mesturan o deporte e a cultura. Premio Xornalista do Deporte Femenino 2016, Óscar Losada. Entrega a Mercé Barrientos. Recolle Óscar Losada. Porque eu tamén quero afondar nalguna que outra cousa. Grazas a Mudega polo premio, é o primeiro que recibo pola miña actividade profesional, non sei se será o derradeiro, estou encantado de estar aquí e de recibir este galardón. Antes obtiveron dous amigos meus, Carlos Castro e Alfonso Hermida. Con eles, cando traballo, existe unha sintonía común que a valoración das informacións ou ter un criterio. O criterio é, gusta noso deporte, non hai distingos masculino e femenino. O que hai son logros deportivos. Isto é importante. Despois, como un factor corrector, hai que mirar as diferentes disciplinas deportivas. Sabemos que o fútbol, todo o peso que ten, non se vai discutir. O que sí podemos discutir claramente é, nesta tempada pasada, hai dous equipos femeninos que fan logros realmente magníficos. Un, o Universitario de Ferrol, terceiras na Liga, que poderían xogar competición europea e non o fan porque non hai cartos para que xoguen, e outro, o Guardés, campeón de Liga, mellor non o podían facer, un equipo modesto, extraordinario. Estou seguro que se esos logros fosen masculinos, habería 5 veces máis información sobre eles, máis minutos en radio e televisión ou líneas na prensa. Creo que hai unha desproporción evidente neso, 5 veces máis. Creo, e volvo a falar a nivel xeral, que nos medios está facendo moito información do que se chama sota, cabalo e rei. Pero, como xa sabedes, nas cartas isto que vale 2, 3 e 4 puntos sobre 10. E creo que hai que sair deso axiña e non sei se seremos quen de ir pouco a pouco dando pasos e lograrlo. Eu quero que se valore a xente polos seus logros deportivos, independentemente do seu sexo. E pareceme de total xustiza. Moitas grazas. Seguimos. Imos facer un pequeno paréntesis nos premios do ano para realizar as entregas das mencións especiais, coas que o xurado quiso recoñecer a trayectoria de tres pioneiras do noso deporte. Cristina Fernández abriu moitos camiños na arbitraxe do balonmán. Foi a primeira muller que arbitrou na máxima categoría do balonmán español e permaneceu na élite durante 20 anos. Tamén foi a primeira muller árbitro internacional de balonmán do ano 1991 a 2007 e participou nos Xogos Olímpicos de Barcelona 92. Mención honorífica para Cristina Fernández Piñeiro. Entrega Óscar Vieitez, de Pontevedra Viva.
Quisiera dar las gracias por lo premio, pero quería hacer una dedicación muy especial a mi familia, porque cuando empecé a arbitrar, faisa como 37 años, era muy raro que una mujer arbitrase. Y yo siempre conté con la complicidad de mi pai y de mi nana, y siempre me acompañaron. Y creo que justo que ya dique esta mención a ellos, porque estoy convencida de que si no me sentiría arropada por ellos, nunca hubiera acabado que conseguí. Entonces, para ellos, o meu agasallo, porque siéntome muy honrada con él. Gracias. A segunda mención é para outra das nosas pioneiras. Comezou no mundo da arbitraxe en hockey sobre patins no ano 1986 e tres anos despois chegou á máxima categoría, onde permaneceu ata este ano que anunciou a súa retirada. Despois de non poucos problemas, conseguiu a internacionalidade en 1995 e converteuse desta forma na primeira muller árbitra nacional e internacional. Mención honorífica para Teresa Martínez Cancelo. Entrega Marina Villeira, do Diario de Pontevedra. Recibe Teresa Martínez Cancelo. Cuando me comunicaron que me daban esta mención en la gala de Mudega, tuve dos sentimientos. Por un lado, sorpresa, y por otro, mucha alegría. Sorpresa porque primero no sabía que estuviese nominada a ninguna candidatura, y alegría inmensa porque, bueno, dices, pues a todos nos gusta que valoren nuestro esfuerzo, nuestro trabajo, más aún encima en el ámbito en el que me muevo yo, igual que se movió Cristina en su día, que es en el arbitraje. Que para empezar, pues no estamos acostumbrados ni a premios, ni a reconocimientos, ni a que se nos escuche. Incluso mucha gente piensa que no formamos parte del deporte. Pasados unos días, volví a pensar en el premio, y entonces ya me vinieron dos dudas. Una, si me daban este premio, porque ahora en junio del 2017, pues por cuestiones de edad tuve que dejar la alta competición. Yo decía, bueno, pues valoran mi trayectoria, vale, puede ser. O me vino otra duda, que espero que sea por esta primera. Y es que dije, bueno, a lo mejor es que ya dijeron, ya va siendo hora que te retires, te vamos a dar un premio, a ver si nos dejas de una vez. Entonces, sea en verdad por el motivo que sea, para mí es un orgullo estar y un honor estar hoy en esta gala de Mudega con el pedazo de deportistas que hay aquí de élite. Un reconocimiento especial para todos los árbitros que me identifico con Cristina, gracias a mi familia que siempre me ha apoyado en todo, y muchísimas gracias. A terceira mención deste ano é para unha muller que non entende a vida sen deporte. Xogou ao fútbol logrando proclamarse campeoa de España coa selección galega e tamén o balonmán. Foi unha das primeiras mulleres españolas en acadar o título de adestradora nacional de fútbol e, como tal, dirixiu a selección galega feminina. Tamén se implicou como directiva en varios clubs e foi a fundadora e presidenta de Mudega ata este ano, no que dimitiu para asumir outras responsabilidades. Mención honorífica para Pili Neira. Entrega Carmela Silva, presidenta da Diputación. Todos, moitísimas grazas. Decirvos, como dixo antes Paula, que cando chamoume Mila para decirme que iba a dar un recoñecemento, non me podía creer, porque eu si sabía xente que estaba nominada e descoñecía que eu estaba nominada a nada. É dicir, que agradezo moitísimo o premio, pero tamén quero dicirles ás minhas compañeiras que van ter que repetilo, porque eu dentro de ano medio, cando deixe de ser concelleira do Grupo Socialista en Coruña, vou regresar a Mudega, van a volver a aguantarme. Moitas gracias.
Moitas grazas, Pili, a esperaremos. E pido ya a secretaria xeral para Deporte, Marta Míguez, que se achegue ata aquí para poder escoitala. Marta. Boa noite a todos e a todas, deportistas, familiares deportistas, presidentes de federacións, presidenta, deixo tempo final, pero porque eres a máis importante, e resto de autoridades. O deporte feminino poxa forte. A súa presenza é cada vez máis notable e os seus resultados deixan patente a calidade das deportistas que temos en España e en Galicia. Os Xogos Olímpicos de Londres e de Río supuxeron a confirmación dun cambio na tendencia. As mulleres acadaron máis metais que os homes e fixeron que o noso país subira moitos banzos no medalleiro internacional. Esta situación trasládase día a día a Galicia. Os nosos heróis cotiáns son sustituídos polas nosas estrelas, moitas delas aquí presentes. Recollendo o premio que as acredita como as mellores deportistas galegas do ano 2016 e anteriores, está claro que como Administración Pública o noso deber é fomentar, divulgar e visibilizar o deporte feminino, tamén nos medios de comunicación, como nos acaban de decir. O noso deber é, neste eido, visibilizar o deporte feminino como outro eido calquera da actividade física, pero sen as fazañas das nosas mulleres sería moito máis complicado dalo a ver. Por iso quero felicitar as premiadas, unha a unha. Tamara Echegoyen, unha regatista que xa sabe o que é colgarse ouros olímpicos e mundiais. Irene Blanco, unha promesa da halterofilia galega que xa é unha realidade con varios récords no seu haber. Susana Rodríguez Gacio, un exemplo de superación e de constancia para todos e unha campioa do paratriatlón. Teresa Portela, a voz da experiencia, desde unha piragua, campioa do mundo e con 5 diplomas olímpicos. Ruth Ballesteros, unha mestra que ensina técnica de esgrima, pero tamén os valores do deporte aos seus alumnos, compañeira de promoción tamén. Ángeles Barreiro, unha das pioneiras do deporte galego e que gañou casi todo no lanzamento de disco. Teño que decir neste caso que dos éxitos de Ángeles Barreiro foi unha testemunha privilexiada. O equipo de piragüismo femenino Breogán de Ogrove, que amosa como remando, xuntas se acadan objetivos maiores. María Bautista, unha muller que destaca pola súa imparcialidade e rigurosidade na arbitraxe do taekwondo. Rosa Patiño, unha das maiores responsables de que o Celta Feminino de baloncesto siga colleitando éxitos. Paula Montes e Óscar Losada, xornalistas nos que temos aos mellores socios para difundir as bondades do deporte feminino. Un sentido tan común, como nos acaba de mostrar Óscar e tamén Paula, como cando di que simplemente espallando os éxitos deportivos sin ter en conta o xénero, xa é dabondo, pois eu tamén non entendo como un sentido tan común pode ser tan raro. Pescamar, unha institución privada que apoia o deporte feminino sabendo que revalorizará todos os seus produtos. Teresa Martínez, a que contemplan 20 anos de dedicación á arbitraxe no hockey patins. Cristina Fernández, unha árbitra referente para todo o balonmán galego e que nos axuda en temas tan importantes como a Comisión Galega de Control da Violencia. Pilar Neira, unha das fundadoras e expresidenta de Mudegá, asociación que fai posible todo isto. E quero rematar cunha reflexión. Se ben é verdad que o deporte en idades temperás, o deporte na escola, se achega na parte femenina e na vertente masculina un pouquiño por encima aos homes en práctica, pero máis ou menos se achega as mesmas cifras en homes e mulleres, sí que é verdad que no deporte federado se dispara a práctica masculina en comparación coa femenina. O noso obxectivo é acadar unhas cifras de participación igualitaria en todos os ámbitos do noso deporte. E co apoio de todas vós e de todo o exército de deportistas que camiñamos con vosco, acadaremos un deporte femenino mellor e con maior representatividade. Espero velo pronto. Moitas grazas, Marta. Seguimos e imos facelo con Paula, Uxía, Ana, Sol, Andrea, Sabela. Elas son Musu.
2016, como todos sabedes, foi un ano olímpico. Río acolleu os Xogos Olímpicos e Paralímpicos e, por suposto, coa presencia de deportistas galegas que volveron a mostrar o seu potencial. Alí estiveron Tamara Echegoyen, Teresa Portela, Susana Rodríguez, María Bernabéu, Sandra Aguilar, María Vilas, Paula Medín, Vanessa Rial e a árbitra Yolanda Parga. Dende aquí, queremos homenaxealas con estas imaxes. Poder estar allí y vivirlo en primera persona fue simplemente impresionante. Desde que tenía 13 años, supe que la máxima competición a la que podía aspirar eran los Juegos Olímpicos. O deporte para min é todo, é unha forma de vida. Cando nos clasificamos aos Xogos Olímpicos supuso lograr o maior reto deportivo que nos habíamos propuesto. Invito a subir ao escenario o presidente da Federación de Piragüismo, Galega de Piragüismo, Alfredo Bea, e ao presidente da Federación de Triatlón, Óscar Surís, por favor. Non poden estar todas elas aquí, porque bueno, moitas están en Madrid traballando ou ben adestrando. Pero sí temos a inmensa sorte de contar con Teresa Portela e Susana Rodríguez. Un forte aplauso para ela. Porque todo el mundo se pregunta por lo ano 2020.
Entonces é inevitable, pero bueno, vou ano a ano adestrando para a nova temporada, no que hai europeo e mundial todos os anos, o sea que pasiño a pasiño espero chegar o 2020. Pois si para Teresa son os quintos, que se dice pronto, para Susana foron os primeiros. Sí, foi unha experiencia, como xa comentei no vídeo, impresionante. Dende que teño recordo, pois sempre me chamaron moitísima atención o tema dos Xogos Olímpicos, antes de saber que existían os Xogos Paralímpicos. E bueno, esta mención quero dedicarlle a miña irmá, que está aquí hoxe. Cando foron os Xogos de Atlanta 96, nos xogábamos na terraza da nosa casa, aqueíamos os Xogos Olímpicos, collíamos o Atlas, pintábamos as bandeiras dos países, e ali facíamos as nosas historias, e bueno, poder facelo realidade, con ela e a miña familia ali, pois foi moi especial. Susana acaba de chegar do Mundial, hai creo que dúas semanas, e con unha medalla de prata. Bueno, moi contenta, porque o resultado de Río non foi quizás o que nos esperábamos e tamén o que se esperaba de nós, un quinto posto. Parece moi bon, pero ao fin e ao cabo non é unha medalla que é o que se mira. Para nós foi o 2017 un ano moi complicado, porque un quinto posto nun deporte individual significa ter que pasar polo menos un ano a barbecho, co apoio dos patrocinadores personales, así que a eles les quero agradecer tamén esta mención, de permitirnos seguir competindo e estar de volta, así que estou máis que feliz por ese resultado, porque significa que o camino hacia Tokio pois se inicia con bon pé. Pois moitísimas gracias ás dúas por estar aquí e por todo. Despois de facer un repaso ás actuacións das nosas deportistas nos Xogos de Ríos, temos que continuar coa entrega dos premios, e chegou o momento do premio a mellor árbitra. María leva no mundo da arbitraxe en taekwondo dende os 13 anos e é internacional dende o ano 2005. Ademais, está moi implicada na formación de árbitros tanto na Federación Galega como na Española e tamén a nivel internacional. No ano 2016 participou no Europeo Senior e na President's Cup. Premio a mellor árbitra do ano 2016, María Bautista. Entrega Juan Carlos Eiriz, presidente da Federación Galega de Taekwondo. Dar as gracias a Mudegá polo premio. Como dicía Mercé antes, o que é duro é que teñamos que facer estos premios e que Mudegá teña unha razón de existir, pero de certo a ten. Hai moita diferencia, por sorte no taekwondo, no mundo de arbitraxe non sufro esa diferencia, é o mesmo ser un home que unha muller, non temos esos problemas, nin a nivel nacional, nin a nivel internacional, ou alo menos eu nunca os atopei. Cando Mila chamoume para dar o premio, como non sabía que estaba nominada, pois, por suposto, non foi só a ledicia, senón a sorpresa, e tamén foi a tristeza, porque teóricamente vose non podería estar aquí. Mañán ás 8 da mañá teño que estar nunha reunión en arbitraxe en Logroño. Entón tamén quero darlle as gracias por este premio o meu chofer hasta Logroño, a Adrián, que vais a facer toda a noite conduciendo para que eu podera estar hoxe aquí. E por outro lado, cando vin al listado completo dos premiados, leveime outra alegría máis e outra sorpresa. E que Cristina está aquí. Cando eu recibín o premio, e fixe un agradecimento por él, facía mención a ela, porque eu recordo cando era unha nena, e logo un adolescente, xa había empezado a arbitrar, eu son foi moitos anos socia do Octavio Pelotes Posada, aficionada a balonmano, e vela por ali, arbitrando. Tamén son socia do Celta, e no fútbol non pasa. Hai unha muller aí no medio, é a Sobal, é División de Honra. O mellor eu podo chegar. Entón, ela é un dos motivos polos que eu decidín que podía chegar ali. Por iso tamén foi moita sorpresa, moita alegría cando vin que ela estaba como mención especial. Muchas gracias.
Imos a co premio a mellor trayectoria deportiva. O deporte feminino necesita de referentes. En a coruñesa Ángeles Barreiro temos un moi importante. Esta lanzadora de disco logrou 11 campeonatos de España, foi internacional en máis de 50 ocasións e logrou ser olímpica en Barcelona 92. Premio a mellor trayectoria Ángeles Barreiro. Entrega José Luis Pérez Ouro, presidente da Federación Galega de Balonmán. Soy muy buena oradora, o sea que voy al grano ya. Gracias por este premio y a Mudega, ¿no? Se llama. Y se lo dedico a mi compañera, la secretaria Seral, en aquellos tiempos, ella en su especialidad y yo en la mía, y también a Pili Neira y a todas vosotras también. Gracias. E tra la veterana chega o momento da deportista promesa. Con só 14 anos, Irene proclamouse campeoa de España sub-15, sub-17, subcampeoa de España junior e acadou o bronce senior. Ademais, esta xovencísima galega logrou o subcampeonato de Europa sub-15 e o récord de Europa en arrancada con 92 kg. Premio a mellor deportista promesa do ano 2016, Irene Blanco. Ose... Ose Irene non pode acompañarnos porque se atopa concentrada coa selección española junior para a disputa do europeo. Así que dende o CAR de Madrid fixo un selfie vídeo destes que nos enviou. Gracias por el premio e por todo lo que estáis haciendo por el deporte, sobre todo por el deporte femenino. También agradecer a mi club, a todo lo que han hecho por mí, mi entrenador, el presidente de la federación y... Bueno, es una lástima no poder estar presente físicamente, pero muchas gracias por todo y gracias por el premio y por darme el apoyo que me dais. Irene non pode estar aquí, pero sí que temos con nós a varios representantes do seu club, o Halterofilia Coruña, que non sei por onde andan, pero sí que están, e a súa nai Isabel Tarela, que recollerá o premio no seu nome. Entrega o premio Cristian Casares, da Voz de Galicia. Recolle Isabel Tarela. Irene, xa o decía Mila, como é promesa, ahora tocalle cumplir. E non pode estar aquí, non? Pero, a ver, Irene practica un deporte que é minoritario en España, sobre o que pesan moitos prexuizos para a práctica femenina. Eu quería destacar que na concentración en na que está hai 5 deportistas galegos, e 2 son homes, pero 3 son mulleres. E, ademais... hai un no clube onde ela entrea, creo que se expandirá, existe un efecto Pigmalión que, bueno, na docencia utilízase moito, está experimentado, que se obtén o rendemento moitas veces do que a expectativa plantexa. Eso debe ser o traballo no clube, en concreto do entrenador, de Ferensabo. É dicir, o que ten claro é unha absoluta fe nas deportistas. Eso notase. Notou no miña filla, notase pois unha canteira. Aquí solamente hai 5 nenas, pero hai moitas máis. Entón, creo que a promesa de Irene pode materializar moitas máis promesas. E por iso, de ben nacido, ser agradecido. Moitas gracias.
Detrás ou xunto ás deportistas está o gran traballo das e dos seus adestradores. A nosa premiada de hoxe leva máis de 20 anos como adestradora de esgrima e 6 traballando coa Federación Galega de Pentatlón Moderno. Coa Selección Galega de Pentatlón acadou varios campeonatos de España, principalmente nas categorías inferiores. Premio a mellor adestradora do ano 2016, Ruth Ballestero. Entrega Ramón Mella, de Radio Pontevedra. Buenas tardes, o casi noches. Bueno, yo me quería escapar de hablar como Ángeles porque lo mío es trabajar el trabajo de campo y no laboratoria. Quiero agradecer, como todos, a Múdega esta gala y estos premios. Es un reconocimiento importante para mi profesión. Agradecer a la Diputación de Pontevedra también por acogernos aquí. Y muy especialmente, y sin ánimo de hacer la pelota a mi presidente que está ahí, agradecer a la Federación de Triatlón y Pentatlón Moderno que realmente me ha dado todo el apoyo que ha podido para desarrollar mi trabajo, cosa que voy a repartir un tirón de orejas también en una federación con la que trabajo, que es la Federación Gallega de Esgrima, que es especialmente poco sensible al deporte femenino, que es lo que nos ocupa hoy. Muchas gracias. Bueno, estamos chegando xa aos últimos premios da noite. Imos co premio ao mellor equipo. Foi sen dúbida un ano redondo para Obregón do Grove. Proclamouse campeón da primeira Liga Nacional Feminina de Piragüismo, tanto na categoría juvenil como a senior. E tamén logrou o título senior da Copa da Raíña. No 2016, as deportistas do Obregón acadaron un total de 27 medallas nos campeonatos galegos e de 17 medallas nos campeonatos de España. Premio ao mellor equipo do ano 2016, Club Breogán Breogán do Grove. Entrega Chelo Besada, deputada de Deportes. Recolle Antía Rodríguez, vicepresidenta do Club Epadeseira. Como decía, volvo a repetir que moitas gracias de corazón a todos e a todos. Estamos todas moi agradecidas deste gran recoñecemento e premio a nivel autonómico, onde se nos valora o noso traballo, en equipo e, consecuentemente, individual. O piragüismo sempre se cataloga como un deporte individual, tendo moi implícito o equipo, inda que compitas de forma individual, en parella ou en grupos de 4, sempre vas a aportar algo do teu equipo. No noso caso, é o Breogán do Grove. Con isto foméntase o compañerismo, a cooperación, o traballo en equipo, etc. Non só son valores que os empreguemos no deporte, senón que estes valores son fundamentais para a vida, a hora de desenrolar un traballo, na convivencia, na casa. Con isto defendo a importancia de realizar deporte. É un orgullo pertencer a este club, xa que, aparte de gañar o ano pasado as ligas, volvemos a repetir outra vez este ano os mesmos triunfos. A nivel veteranos, tamén recalco que que non hai edad para o deporte, que, inda que semos maiores, entre comillas, todos podemos practicar, e máis o piragüismo, que parece ser que un deporte moi duro, moi forte, pois eso son todas habladurías. Cada un que faga o deporte próspero, vamos. Gracias a todos, moitos non puderon estar con nós neste momento porque están concentrados, están adestrando e traballando. Moitas gracias de corazón de parte de todas. Gracias. Xa estamos co penúltimo premio da noite para a mellor deportista con diversidade funcional. A viguesa Susana Rodríguez cumpriu no 2016 o seu soño dende nena, o de competir nos Xogos Paralímpicos de Río, na primeira vez que o paratriatlón formaba parte do calendario olímpico. Susana, cunha guía nova, Mabel Gallardo, acadou un diploma olímpico ao rematar na quinta posición. Ademais, neste mesmo ano tamén foi bronce no Campeonato de Europa de paratriatlón e proclamouse campeoa do mundo de paraduatlón 2016.
Premio a mellor deportista con diversidade funcional do ano 2016, Susana Rodríguez Gacio. Entrega Marta Míguez, secretaria xeral para o deporte. Bueno, boas tardes outra vez a todas e a todos. Vou cambiar un pouco o guión porque non sabía antes que Mila me ía facer esas pequenas preguntas. Nada, agradecer ao xurado destes premios Mudega de 2016 por terme elexido como mellor deportista con diversidade funcional. A verdad que me fai moita ilusión e sobre todo estar aquí en Pontevedra para recibilo. Pontevedra, bueno, eu son mitad de Vigo, mitad de Mondoñedo, vivo en Santiago, pero para min esta cidade ten un significado moi especial, por eso estar hoxe aquí nesta sede da nosa Diputación significa moito. Eu empecéi a miña relación co deporte en Pontevedra, con 10 anos no deporte de atletismo. Tamén aquí ganei o meu primeiro campeonato de España como trialeta e o campeonato do mundo de duatlón. Por eso é tan especial. Pontevedra, cando sales de España a competir e falas con moitos outros deportistas, de que sitio de España eres? A xente solo conoce moitas veces Madrid, Barcelona e as Illas. Pero no deporte de triatlón temos a sorte de que cando dices Pontevedra, a xente sabe que é Pontevedra e sabe colocalo no mapa. Esta cidade é un símbolo auténtico para o triatlón. E despois tamén orgullo de ser deportista, muller e de ser galega. Quero que os aibades porque é un dato moi interesante que Galicia é dos poucos sitios do noso país onde o deporte olímpico e o deporte paralímpico as nosas institucións o consideran por igual. Eso, por desgracia, a día de hoxe non ocurre en todos os sitios. Bueno, a última cousa é que desde aquí animo a todas as persoas presentes que tedes influencia no mundo do deporte da nosa zona é que haxa un maior apoio ao deporte de base para deportistas con discapacidade, especialmente as mulleres. Cando fun a Río, para mí foi unha enorme alegría, púxenme a buscar información e atopei un dato, que dende o ano 1996, cando houve a primeira deportista galega que participou nuns Xogos Paralímpicos, ata 2016, sí que tivemos moitos homes participando nos xogos e conseguindo geniales resultados, pero non houve outra muller hasta que chegue eu. Espero que en Tokio haxa algunha máis. Sei que temos grandes candidatas en proceso, sobre todo que haxa apoio para a nosa base. Moitas gracias e hasta outra. Estamos a entrega dos premios co galardón a mellor deportista. A galega Tamara Echegoyen tivo un ano magnífico, xunto coa súa compañeira Berta Betanzos, na clase 49er. Comezaron proclamándose campeoas do mundo en Estados Unidos no mes de febreiro. Nos Xogos Olímpicos lideraron a clasificación ata a última regata, a que chegaron moi asustadas, e se lles escapou a medalla no último suspiro. Foron cuartas e diploma olímpico. Premio a mellor deportista do ano 2016, Tamara Echegoyen. Tamara, non pode estar hoxe aquí, porque se atopa en Lisboa, pero en realidade sí que nos acompaña. Boas tardes a todos, sinto moitísimo non poder estar con todos esta noite, non? Nesta gala, nesta quinta gala da Asociación Mudega. Me gustaría pois facer un gran agradecemento ao xurado por darme este premio, sobre todo porque estou moi contenta de poder ser este ano, non? Unha das deportistas que son elegidas como mellores en Galicia e, por suposto, darlle tamén a felicitación a todas as miñas compañeiras, así que espero que disfrutedes da gala e espero veros pronto. E para recoller o premio temos aquí con nós a súa orgullosa nai, Blanca Domínguez. Entrega Carmela Silva. Recolle Blanca Domínguez. Pois agora sí, xa estamos chegando ao remate da gala e imos facelo coa intervención da presidenta da Deputación de Pontevedra, Carmela Silva.
Boas tardes a todas e a todos. Certamente hoxe é un día ben especial para a Deputación de Pontevedra. Este día vai quedar sinalado con letras de ouro nesta administración. Hoxe este salón, que é o salón de plenos, enchese de dignidade, de un grito alto, forte, contundente e moi optimista, que quere decir que aquí estamos as mulleres e que as mulleres deportistas chegaron para quedarse e que temos a obrigación as administracións en primeiro lugar, pero o conxunto da sociedade de recoñecelas, de loitar para que ocupen o seu lugar, o que lles corresponde, o que é seu, porque eso é o xusto. E por eso eu quero agradecerlle moitísimo a Mudegá que quixera que esta quinta gala se celebrase nesta administración provincial, na Deputación de Pontevedra. Somos todas e todos nós os que estamos inmensamente agradecidos de que creerades que esta casa, que é a casa de todas e todos, podía ser o escenario para celebrar esta quinta gala. Así que, Mercé, Pili, moitas gracias por ter pensado en nós. Eu quero comenzar hoxe o meu discurso, sei que é tarde, pero creo que hai algunhas cousas que temos que decir moi alto e moi claro, e que teñen que quedar gravadas nas nosas mentes. Quero comenzar nomeando de novo, inda que foron xa nomeadas en varias ocasións, as galardoadas, porque o que non se nomea non existe. E as mulleres temos que nomearnos, moitos, todas as veces que sexa necesario, porque temos que poñer nomes e temos que poñer rostros para ser recoñecidas, para ser visibles. E por eso eu quero comenzar nomeando Tamara Echegoyen, Breogando Grove Feminino, Ángeles Barreiro, Ruth Ballesteros, María Bautista, Rosa Patiño, Pescamar, que aposta polo deporte feminino, Paula Montes e Óscar Losada, que hoxe e sempre é unha das nosas, Irene Blanco, Susana Rodríguez Gacio. Ademais tamén a todas as mulleres que participaron nos Xogos Olímpicos e Paralímpicos. De novo a Tamara Echegoyen, Teresa Portela, María Vilas, Paula Medín, Vanessa Rial, Alessandra Aguilar, María Bernabéu, Yolanda Parga e Susana Rodríguez Gacio. E tamén as tres mencións especiais, Teresa Martínez Cancelo, Cristina Fernández Piñeiro, Pilar Neira. Todas estas mulleres son un exemplo e un modelo do mellor da nosa sociedade. Non somentes porque teñen grandes éxitos deportivos, senón porque teñen que loitar contra todo para poder ter esos éxitos deportivos. Estas mulleres son moito máis que mulleres, moito máis que mulleres. Son esas persoas que todos temos que ter, todos e todas, como un exemplo para loitar xuntas e xuntos contra a discriminación padecemos as mulleres, particularmente no deporte. Todos estes éxitos destas mulleres non chegan ao conxunto da sociedade, porque non nos encargamos de verdade, con pasión, con garra, con convicción, de que estén presentes nos nosos discursos, nas nosas actuacións, nas nosas inversións, na financiación, pero tampouco nos medios de comunicación. Eu non quero hoxe
leer algúns titulares de non fai moito tempo sobre mulleres que teñen agadado medallas de ouro, de prata, de bronce, diplomas olímpicos. Non quero repetilos porque eu me avergonzo cada vez que os leo ou que os nomeo, pero os hai e son terribles. Titulares que non falan dos éxitos deportivos, sino que falan da situación das mulleres, se son solteiras, casadas, divorciadas ou viúvas, que falan de se son altas, baixas, delgadas ou máis gruesas, de se son máis guapas ou menos guapas. E os titulares non son o nome da muller e o éxito deportivo que alcanzou. E non fai moito tempo que as mulleres chegamos ao mundo do deporte competitivo. Fai pouco tempo que chegamos en comparación aos homes, porque a sociedade sempre intentou que as mulleres non competiramos, nin estivéramos no mundo do público, non fóramos dirixentes. Pero chegamos, fai moi pouco tempo, pero chegamos con tanta forza que temos os mellores éxitos deportivos. O que deixa claro que todos e todas somos iguais e que se temos as mesmas oportunidades, alcanzamos as mesmas metas. Así que hoxe, nesta quinta gala do deporte, todas estas mulleres son o reflexo deso, de que inda que para elas é moito máis difícil que para elas practicar deporte, sin embargo, os seus resultados non só se poden comparar, senón que son superiores. Eu o digo con moito orgullo, tamén me sinto moi orgullosa dos homes que acadan grandes éxitos deportivos, pero eles xa teñen a moita xente que os gabe. Por lo tanto, se a min me toca gabar as mulleres, me toca decir que nesta provincia estamos tan orgullosas e tan orgullosos de todas vos. Vos sodes o reflexo dunha sociedade que a pouco que apoyara o deporte tería grandísimos resultados. Moitos máis dos que aínda logramos con tan pouco apoio. E Mercé, que é unha muller rexa, inteligente, comprometida coa igualdade, co deporte femenino, non o dixo como facemos as mulleres, non? Que temos esa inteligencia especial, que parece que non decimos, pero decimos. Pois non dixo directamente, a ver, vou tirar aquí un peixe a ver se alguén o pesca. Pero eu o entendín perfectamente. E ademais creo que ten que ser así. Mercé dixo que tiñamos que apostar porque no deporte de base houbera equipos mixtos. Eu creo que temos que falar, Mercé, e que esta deputación, esta administración provincial, ten que intentar con vos, con Mudegá, ver que podemos facernos con a administración para poder traballar de cara a conseguir ese obxectivo que é absolutamente xusto. E polo tanto, pois xa quedamos para sentarnos, para charlar e para que ti, que sabes do que falas, nos podas propoñer que pasos temos que dar e que accións para poder camiñar cara a ese obxectivo que me parece que é absolutamente xusto. E como o único que merece na vida son as causas xustas, pois eu quero apuntarme a esa causa xusta que ti tes aquí plantexado. Remato agradecéndovos a todas e a todos que estivésedes aquí nesta gala, da gusto ver este salón cheo de homes e mulleres que veñen a recoñecerlle a estas grandes deportistas todo o que aportan á sociedade, porque aportades moito á sociedade. O lo quero agradecer. Secretaria Xeral, gracias tamén por estar aquí hoxe con nós. Estou encantada de que así sexa, eu tamén estou encantada de que as mulleres dirixamos
mandemos e teñamos capacidade de tomar decisións. É certamente estupendo que haxa unha concelleira en Pontevedra muller, unha deputada provincial de Deportes muller, unha secretaria xeral de Deportes muller, e tamén, o sea, aquí con nós hai alcaldes, pero tamén hai alcaldesas. Non son todavía todas as que teñen que ser, porque teñen que ser a metade, pero tamén hai. E, polo tanto, imos avanzando. E iso nos fará moito máis felices a todos e a todas. Nun mundo donde reine a igualdade, tamén os homes serán moito máis felices, todas e todos. E teño que rematar agradecéndolle o meu equipo o seu enorme traballo. Eu non estive decidindo cal tiña que ser o escenario, o fixo o meu equipo. Estou encantada e agradecidísima do traballo que realizan. E ademais teño que decirvos tamén que aplastantemente o meu equipo son mulleres. Son grandes, boísimas, comprometidísimas, intelixentísimas. E temos dous homes que os teño que nomear que están tamén no equipo. Son unha minoría aplastante. E foi unha decisión pensada pola presidenta da Deputación. O fixen así porque eu creo que as mulleres teñen que estar no mundo donde podan decidir. Pero eles, ademais, son tan riquiños que dicen que son, eles dicen, nos as dúas somos das vosas. Se sinten dúas máis con nós. Así que moitas gracias a todo o meu equipo, a área de igualdade, por montar esta gala que quedou realmente preciosa, quedou, sinceramente, como merecían elas. Moitas gracias, un honor estar con vos. Moitas grazas, Carmela. Pídoche que te levantes a última vez do día, porque a presidenta de Mudegá quere, en nome da asociación, agradecerche a aposta polo deporte feminino e pola igualdade ao implicarvos desta forma nos quintos premios do deporte feminino galego coa celebración desta gala. Non podemos despedirnos sen rematar cos agradecementos a todas as persoas que fixeron posible que os esteamos aquí. A Deputación Provincial por facer súa esta gala, por implicarse desta forma. Grazas a todas as traballadoras e traballadores da Deputación que nestes días convertéronse case na nosa familia. Lucía, Alejandro, as Anas, ao Servicio de Igualdade, Protocolo, Comunicación, Deseño, Montase, non quero olvidarme de ninguén. Sen eles sería imposible todo isto. Tamén grazas a Candela Justos, a Yora Iglesias, Iria Pazos, Yadira Reimúndez, Sergio Troitiño e Raúl Portavales. Todos eles do match de taekwondo que estiveron axudándonos na entrega e igual moi pronto están aquí recollendo tamén algún premio. Son todos esos rapaces de aí. Un aplauso para eles. E, por suposto, moitas gracias a todos e todas vos por acompañarnos hoxe.